a todos nos gusta a música e os nenos máis. E moitas veces, pois, o mellor tendemos a falarlles ou a darlles a coñecer música, digamos, excesivamente infantil ou únicamente dirixida aos nenos, non? E neste caso, pois, hai uns autores que son Dani Llabrés e un ilustrador, Jaime Pantoja, que traen unha nova colección titulada Little Neno. Little Neno é o protagonista, pero nela vailles dar a descubrir nestes dous primeiros volumes, pois, o Rolling Stone e os Beatles. O protagonista é Little Neno, pois é un neno que xunto co seu oso Renato fai un percorrido por distintas cancións do grupo, pero non só iso, sino que ao final incluso os libros traen como unha sección, digamos, de curiosidades, sobre todo para pais, para que lle expliquen os rapaces, pois, de cousas relacionadas con eses grupos concretos, pois, coas súas cancións ou quen eran, ou, bueno, van aparecendo no libro algunhas notas e van explicando un pouco que significa cada cousa. Un xeito de dar a coñecer grupos internacionais moi coñecidos, pero que quizá non tanto para os nenos.